estamos co Cerceda, que gañou por 0-1 no campo do Narón. Houbo tamén polémica. Hai ou non penalti nesa acción entre Julio Bayo e Marcos Suárez. Toca primeiro o balón, toca xogador. Para min toca o balón é unha acción... O árbitro está moi cerca, desde logo, moi ben situado. Para min é suficientemente dubidoso como para non sinalalo. E este o gol, falabas da eficacia dos exxogadores do Montañeiros, aí temos a outro ex, aquí que Cubas. Bo remate de cabeza. Levou por diante o porteiro a Xosé Ramón, un xogador fortísimo, un dianteiro fortísimo. Este Chaco, probando tamén a Xosé Ramón, foron compañeiros de equipo ano pasado, e un partido que rematou coa expulsión de Rodri. Rematou con 10 o Cerceda, pero levou os 3 puntos.